Diga, un pleno extraordinario, o 23 de agosto, unha modificación de crédito. Nunca tal cousa se viu. Pola anulación do capítulo de gastos de persoal no orzamento do Concello porque o goberno municipal non negociou cos sindicatos. Pero dixeron que non pasaba nada, que estaba todo ok, que non había ningún problema. Agora piden unha modificación de crédito. 5 millóns de euros, nin máis nin menos. Mira que ben. A mí é que me da igual. Un especial informativo. Facede, pareceme bárbaro. Non, eu non vou ir. Estou de vacacións. Non sei se o sabedes, pero o goberno máis progresista da historia, a segunda parte, impide que as empresas chamen os seus traballadores no seu tempo de descanso. E nas súas vacacións, aínda peor. A que eu son autónomo. Que a autoexplotación non vai incluída. Dame igual, eu non vou ir. Non vou ir. Poñédevos como que irades. De ningunha maneira. Xa vos dixen que non vou interromper as miñas vacacións a non ser que deteñan a alguén. Mira, que faga un bolseiro e xa está. Un corte e pegado pleno tampouco é tan difícil. A que non temos bolseiros, claro. A precariedade como é. Bueno, pois arranxade como que irades, pero a min deixademe en paz. Eu ata dentro de 15 días ou un mes non volvo, non? Si, descansade moito ou facede o que vos dé a gana, a min dame igual todo xa. Vale, veña. Especial informativo. Non teño nada máis que facer. Nós non nos consideramos donos da verdade, porque non a temos. Non nos dedicamos a dar leccións a ninguén. E tampouco necesitamos ni focos, ni aplausos, ni likes en las redes sociales. Mientras outros grupos teñen gastado tamén nestes meses o seu tempo en teatralizar relatos ou en matar moscas a cañonazos, nós, o Partido Popular, o faremos en conseguir dar resposta aos verdadeiros problemas que teñen os cidadáns de Ourense. Eu non vou afondar xa máis na chapuza que nos levou hasta este pleno no mes de agosto, nin tampouco na falta de negociación que é a orixe de todo o problema que vamos a tratar de solventar hoxe. Vamos a dotar de dinero porque hai que pagarlas, non nos queda outro remedio, porque hicieron las cosas mal. Cuando ustedes hacen las cosas mal, quien las paga son los ciudadanos de Ourense. Está moi ben que digan que isto é culpa de non negociación, pero como xa expuxo o alcalde, os presupostos son tanto de PP como de Democracia, pero a concelleira encargada de Facenda naquel momento era do Partido Popular. Queda moi feo falar de quen non está presente. A concelleira de Facenda anterior fixo o seu traballo. Acabo de decir a súa compañeira de escano a responsabilidade do persoal e da negociación era do alcalde, o xefe de persoal naquel momento. Pero, bueno, tamén falamos dun asesor xurídico que xa non está. Como xa non está, pois lle tiramos un dardo de que foi culpa del tamén ese tema. Haberá que oírlle contar a él ou escoitarlle falar a él como se levou a cabo. Cuando ustedes hacen las cosas mal, quien las paga son los ciudadanos de Ourense. E temos que lembrar que isto comeza no ano 2021, cando hai unha sentencia xudicial na que por ausencia de negociación, tendo en conta que se modifican dereitos retributivos, estaban obrigados a negociar. Negociar é intentar chegar a acordos coa outra parte, non darlle un documento e dicirlle isto é así. Isto o sabemos dende o ano 21, dende o 22 é firme. E no 23 solicítase a execución desta sentenza. Non se fixo absolutamente nada. Non se fixo nada nun tema que é pagarlle a xente, as nóminas dos traballadores e das traballadoras municipais. E o goberno, que fixo un decreto en 2 párrafos sen informes técnicos, decíase, imos cumprir esta sentenza. Xa está, sen cálculos económicos, sen como, sen cando, sen nada. E non é ata que a tesourería municipal lle di, bueno, pois moi ben, vostedes son o goberno, imos facelo así, pero se fan así, este mes non cobran, vostedes tampouco, non os traballadores, que eso daba igual, senón vostedes. Entonces, nese momento é
no que se fai algo. E agora ven a este pleno, despois de dúas discrepancias que non existían, inventarse un reparo, estar preguntando durante 6 meses en xuntas de área se esta sentenza tiña consecuencias, se o goberno as avaliara 3 anos, e se ia afectar ao pago das nóminas. Por suposto que non. Estaba todo solucionado, había que cambiar unhas partidas no ordenador, etcétera, etcétera, etcétera. Botándolle a culpa aos demais, enganando aos traballadores e ás traballadoras municipais, que é o seu salario. Tiñan 4 anos para solucionar isto. E agora chega tarde, aínda por riba chega mal, porque o interventor municipal di que así non é. Que tal e como están identificadas neste caso as partidas, non se poden vincular e non se poden gastar en créditos de persoal. E logo a responsabilidade a arroxan sobre a oposición. Tardan 6 meses en facer unha modificación de crédito e elixen mal a modalidade. Ninguén pode baixar un momentiño a intervención e falar con el e chegar a un acordo para poder solucionar este tema. Estamos falando de persoas que teñen dereito a cobrar unha nómina. E o alcalde de Ourense, se non paga as obras que fai, non paga os servizos que presta, porque non pagamos a luz, non pagamos a auga, acaban de ter unha xunta de goberno cunha reclamación judicial de Viacua. Entonces, lo que ocurre con las concesionarias es muy fácil. Mire, nosotros, las concesionarias tienen un precio pactado por dar un servicio. En el momento que las concesionarias, ese precio, esa concesión entra en precario y caduca y no se renueva, lo cual es un fallo de gestión que no se debería hacer y que, sin embargo, en este ayuntamiento se hace y vamos a intentar solucionar, y se ha hecho. Una crítica política de lo que está haciendo realmente mal y es medible. Lo que realmente es grave es que tiene el servicio de transporte urbano de los autobuses, tiene la concesión caducada desde hace 2 años. En 2 años no la tiene, ahora mismo está en precario. Y los pliegos están ahora mismo en intervención. Vamos a esperar el dictamen de intervención y en caso de que tenga luz verde, pues se sacará contratación. En caso de que venga con algún reparo de intervención, se puede levantar el reparo e ir a igual a contratación, o si vemos que procede, pues subsanar lo que nos digan de intervención. Entonces esperemos que en los próximos 10 días podamos ya tenga luz verde para que salga a contratación y a licitación. Además, tiene también expirada la concesión del servicio de la concesión del Hora. Pero es que el próximo mes caduca la del agua y no tiene ningún trámite previo hecho, con lo cual va a estar caducado de un año o 2. Además, no sacó concurso la electricidad, no es que la tenga caducada, es que ni siquiera la hizo. Y además, en la de la basura se está incumpliendo el pliego todos los meses y no recupera la concesión. Por sistema, el de la basura se incumple el pliego. Afirmou que agardaba poder cambiar todos os colectores no verán do ano 2020. Non nos cambiou. O tempo pasou en marzo de 2020, data na que remataban os 10 anos de concesión ás empresas adxudicatarias do servizo. Procedeuse prorrogar durante 2 anos dita concesión ata marzo do ano que ven, para así poder deseñar con calma unha nova licitación. En abril deste ano, o alcalde prometeu licitar os servizos de limpeza viaria e recollida de residuos no mes de novembro. Así mesmo, a licitación dos colectores realizaríase en agosto. Bien, ante todo esto, nosotros creemos que hay una dejación de funciones y por eso vamos a pedir un pleno extraordinario para que el pleno decida pedir que se intervenga el Concello, a la Xunta de Galicia y al Estado español si procede. Non paga os servizos, non pagan as festas, as orquestas están sen pagar e tampouco paga os traballadores municipais. Está bien claro, si no pagamos a nadie, imagínate la pasta que tenemos. Bueno. Concelleira, o Partido Popular ponse a medalla de que vostedes traían este expediente a pleno. Esa era a condición pola cual se puxeron de perfil para que saíra adiante o expediente das luces, non? É curioso que os responsables de que Jacome este aí sentado saquen peito do que presuntamente fan para que continúe aí sentado. Hai unha corresponsabilidade evidente entre Democracia Ourensana e Partido Popular nesta cuestión. E hai un exemplo moi claro, e ademais está aí o secretario accidental, que naquel momento era o representante da CIGA na Mesa Xeral de Negociación, e fixo unha pregunta a Ana Morenza, que era concelleira de Facenda. Queda moi feo falar de quen non está presente. A concelleira de Facenda anterior fixo o seu traballo. E ao señor Ojea, que estaba naquela reunión da Mesa Xeral de Negociación. E a pregunta era, estamos a falar dunha negociación? E o señor Ojea contestou, e consta en acta, no, é unha simple dación de contas. Cuando ustedes hacen las cosas mal, quien las paga
son los ciudadanos de Ourense. Evadir as responsabilidades cando se teñen, hai que saber o que se di porque os papeles, efectivamente, moitas veces acaban delatándonos. A oposición do Concello de Ourense nunca se vai a por en contra de cousas que afecten ao persoal, aos servicios sociais, á educación ou a proxectos estratégicos desta cidade. E dixo o alcalde na súa intervención que votamos en contra de non sei que convenio coa Confederación Hidrográfica. De pagar un convenio coa Confederación Hidrográfica no mes de decembro. A modificación de crédito da 19P que se transformou na 22, 23 e 24, que desapareceu a 23, e que vostedes acaban de facer unha transferencia de crédito a 2, a 2 ou a 3, na que detraen crédito de Confederación Hidrográfica para contratos menores de Fran. Bueno, de Fran, porque son da área do Concelleiro de Urbanismo, para pagar direccións de obra que teñense pagar dende o 22, como a de Pérez Serantes. Bueno, do ano que sexa. Confederación Hidrográfica, 40.000 euros menos nunha transferencia de crédito que fixeron vostedes en febreiro. É culpa do Partido Socialista. Nós non votamos en contra das cousas porque queramos denostar a democracia orensana, é que fano todo mal. Non hai un expediente administrativo ben feito. Tardan 7 meses en porlle unha mínima solución a este tema despois de negar que hai unha ausencia de crédito. Este era un tema crucial no que tiñan que darlle máxima prioridade e o traen 10 meses tarde despois de varias amenazas xudiciais e ben mal configurado. E estamos falando do pan da xente. E, polo tanto, podían darlle unha volta ao seu xeito de xestionar, porque a responsabilidade é do alcalde de Ourense, que, ademais, o xefe de persoal. Polo tanto, é igual de onde veña, é igual que a sentencia sexa do 2014, que fose do 2016, é que hai xente, non é que non cobren as nóminas variables tal como dixo a concelleira, é que hai persoal municipal que o variable forma parte do fixo da nómina. É dicir, non estamos pagando por ter policía ou bombeiros ás fines de semana. Estamos falando de persoal esencial, estamos falando de dereitos constitucionais e isto si debería de ser prioritario para o Goberno e intentar facelo ben. En definitiva, está claro que este expediente se podía haber xestionado con moitísima máis antelación, con moitísima máis dilixencia e con unha xestión responsable, con unha planificación que non existe neste Concello. Houbésemos evitado todos estes atrasos, todas estas complicacións para nós e para os traballadores e houbésemos evitado estar aquí hoxe. A estas alturas a nós xa non nos preocupa quen leva o mérito. Eu vexo que eso lles importa bastante máis a vostedes, que levan falando deso un bo rato. E si van a cobrar este año, lo puedo decir más alto, pero no lo puedo decir más claro, si van a cobrar este año lo que se les debe, lo van a hacer gracias al Partido Popular. E nos preocupa tamén que os procedementos se fagan ben, porque, ollo, neste expediente se nos está advertindo de que hai algunhas cuestións que non se van a poder executar ou non, polo menos, da forma que vostedes teñen previsto. O que está tratando de resolver o goberno local neste momento é consecuencia dunha xestión chapuceira desde o ano 2020 que nos leva a que estén traballadores sen cobrar a súa nómina completa. Está moi ben que digan que isto é culpa de non negociación, pero como xa expuxo o alcalde, os presupostos son tanto de PP como de Democracia, pero a concelleira encargada de Facenda naquel momento era do Partido Popular. Cuando ustedes hacen las cosas mal, quien las paga son los ciudadanos de Ourense. Bueno, pues nada más. Vamos a votar ya. ¿Votos a favor? Democracia Orensana y Partido Popular. Votos en contra, ninguno. Y abstención, PSOE y BNG. Pues en la siguiente sesión esperemos que sea el viernes 5 de septiembre. Viernes 6 de septiembre. Muy bien. Que pasen un buen resto de verano.